Entre os temas de ecoloxía aplicada, imos hoxe centrarnos nas cuestións de controlar as poboacións, tanto aquelas que están explotadas como recursos, como a imaxe do fondo que mostra a madeira, como aquelas que necesitamos controlar ou queremos controlar para evitar que provoquen danos aos nosos cultivos ou, por exemplo, á saúde. Así que imos tratar aquí de dous tipos de argumentos ben diferentes. En primeiro lugar, é importante resaltar a cuestión da explotación de poboacións que teñen interese económico. Cando esas poboacións se sobreexplotan, temos problemas de conservación e moitos outros problemas asociados á perda de recursos relacionados con esas poboacións. De feito, o uso dos organismos ou derivados dos animais e das plantas é algo que produce un mercado de enorme valor económico, tanto legal como ilegal. Por exemplo, estas imaxes mostran unhas fotografías que tirei no aeroporto de Bilbao en 2008 e son exemplos de mercadorías que levaban os pasaxeiros na súa equipaxe e que foron decomisadas porque se trata de especies protegidas polo convenio CITES, polo convenio de Washington, é dicir, especies que están en perigo de extinción precisamente polo comercio. Chama a atención que haxa xente que viaxe e compre este tipo de cousas e volva con elas sen ser simplemente consciente de que está facendo un acto ilegal. A explotación dos recursos naturais é realmente como decía, de grande interés económico e esta é unha tabela que mostra os datos de como son esa explotación, bueno, como en números, para darmos unha idea, aínda que corresponde a datos de finais do século XX. Primates, aves, reptiles, peixes ornamentais, corais, orquídeas e cactus son os principais grupos de organismos que son empregados no comercio que ten que ver con recursos naturais e podemos ver que son cantidades realmente impresionantes. Por exemplo, 500 a 600 millóns de peixes ornamentais se venden vivos, 1000 a 2000 toneladas de coral, isto é anualmente, 9 a 10 millóns de orquídeas, 7 a 8 millóns de cactus, pero nada máis ni nada menos que 25 a 30.000 primates para investigación biomédica, o cual nos dá unha idea da enorme relevancia deste tipo de comercio. Pero claro, explotar unha poboación natural e extraer individuos dela sempre ten como resultado unha diminución da súa densidade. Así que a cuestión é como podemos explotar unha poboación sen acabar con ela. Isto é o que se está no centro dos conceptos de sustentabilidade dende un punto de vista meramente ecolóxico, sen contar cuestións de tipo económico. Se representáramos, e vemos usar moito os peixes e as pesqueirías como exemplo, porque é onde mellor están desenvolvidos este tipo de estudos e tamén porque son dos que máis problemas están a presentar. Decía que se representáramos nun gráfico a taxa de extracción, é dicir, a velocidade a que extraemos individuos ou a taxa de reclutamento, que está aquí representada, esas dúas taxas no eixo vertical. Por taxa de reclutamento entendemos a adición de individuos a unha poboación mediante o nacemento de novos individuos e nacemento e crecemento, as dúas cousas. E no eixo horizontal temos a densidade da poboación dende cero, é dicir, a ausencia de individuos, hasta K, que sería a capacidade de carga do ambiente, polo tanto, esa que consideramos o máximo, a máxima densidade que se pode manter nese ambiente, non? Entón, representando a taxa de recrutamento, según o crecemento teórico dunha poboación en ausencia de limitacións por parte de outras especies, pero sí con competencia intraespecífica, deberíamos ter un crecemento máis ou menos deste estilo na taxa de recrutamento. É dicir, a máxima taxa de recrutamento, según a ecuación logística que explicamos en temas anteriores, ocurre cando a densidade da poboación se atopa nunhas valores intermedios
non precisamente na capacidade de carga, onde se espera que a taxa de recrutamento sexa cero, é dicir, o número de individuos novos engadidos á poboación equivale ao número de individuos mortos, mentras que tampouco será próximo a densidades moi baixas, onde esperamos que tamén se produza cero cando evidentemente desaparecen os individuos. Ben, se agora representamos as tasas de extracción aquí, imaginemos que extraemos esta cantidade, non? Unha cantidade que, como vemos, está por riba da máxima cantidade producida anualmente ou no período de tempo considerado por xeneración para a especie de interés. Se nos extraemos esta cantidade continuamente, como que se produce menos do que se extrae, evidentemente, e estes vectores indican esta relación, estamos levando a nosa poboación cara a este punto de equilibrio que é un punto de equilibrio onde a poboación desaparece, a súa densidade sería cero. Evidentemente, isto non é o que se pretende cando se extraen recursos dunha poboación natural. Poderíamos extraer esta outra cantidade. Ben, esta cantidade, como vedes aquí, é tanxente á máxima taxa de recrutamento. E aí hai un punto de equilibrio, pero un punto de equilibrio inestable. Se nos fixamos na configuración do gráfico, podemos ver que, supoñendo que a poboación se atope por este nivel de densidade, a taxa de recrutamento estaría neste punto, mentres que a taxa de extracción estaría neste punto. Por lo tanto, estamos extraendo máis do producido. Por eso, a frecha leva cara a este punto. Sin embargo, se a poboación estivera por este lado, con densidades baixas, entón teríamos que a taxa de extracción é esta, e a taxa de recrutamento é esta. De feito, de novo, nos movemos cara a este punto. Por eso, este punto de aquí é inestable, é dicir, se a poboación estivera por riba desta densidade, tende a volver a este punto, pero se atopa por calquera circunstancia ou porque as condicións do ambiente levan a unha menor produción cara á esquerda deste punto, entón a atracción do sistema se move cara a este outro punto de equilibrio aquí, que é estable, pero de novo é un punto de equilibrio no cual perdemos totalmente a poboación. Se pola contra extraemos unha cantidade menor aínda de individuos, que sería este de aquí, aquí temos unha situación interesante porque hai dous puntos de equilibrio. Este é inestable, este é estable, como indican as flechas, e iso é porque podemos sempre entender por que é estable ou inestable o punto cando comparamos precisamente o que ocurre aquí. Se vemos que a taxa de recrutamento está por debaixo do extraído, evidentemente nos movemos para acá, e aquí, como a taxa de extracción está por debaixo da taxa de recrutamento, nos moveríamos cara a este punto. Neste lado da esquerda a situación se cambia porque, como vemos agora, extraemos unha cantidade superior se estivemos por aquí con respecto a extraemos esta cantidade que é inferior á producida, co cual tendería a moverse cara lá, e por aquí estaríamos extraendo unha cantidade superior ao producido, co cual estaríamos movéndonos hacia este punto, que de novo é estable, pero é igualmente a desaparición da nosa poboación. En fin, este é un modelo moi simplista, por suposto, de como se afecta a densidade dunha población que estea sendo explotada, pero describe moi ben o que está ocurrindo con a maioría dos organismos que ten sido pescados, ou neste caso, como as baleas, cazados para unha extracción de recursos. Aquí temos un índice de abundancia das baleas dende os anos 40 hasta os anos 70, cando a mediados dos 70 e inicios dos 80 se produciu a moratoria definitiva de pesca de caza de baleas por parte da maioría dos países. Hai algúns que siguen facendo iso, entre eles Xapón e Noruega, tamén algunha zona de Canadá. É importante resaltar que non son precisamente os países máis pobres os que se saltan esta moratoria. E como vemos aquí, para a balea azul, que é o animal máis grande que nunca ten existido neste planeta, podemos ver como a reducción da súa poboación foi drástica. O mesmo pasou despois co rorcual común, cando resultou que a balea azul xa era moi escasa, a flota baleeira pasou a cazar especialmente rorcuais e enseguida tamén acabaron coa densidade desta especie e despois esta outra que é ainda un pouco máis pequena. É dicir, o que ocurre é que se explotamos con cotas fixas, con cantidades fixas, que é o que estábamos vendo no modelo, dificilmente conseguimos unha sustentabilidade, porque a única maneira de conseguir esa sustentabilidade sería que a cota estivera perfectamente asustada á produtividade da poboación, cousa que é, na maioría dos casos, imposible de facer. Para
regular entón a forma de explotación se teñen proposto mecanismos donde o esforzo de explotación se regula porque a produción dunha determinada poboación depende de tres cousas que son a eficiencia na que nos explotamos individuos desa poboación, o esforzo que dedicamos, por exemplo, o tempo dedicado a pescar ou cazar, e o número total de individuos, por suposto, cantos máis hai, máis produción hai. De feito, estes tres factores multiplicativos son os que nos dan a produción total. Se nos consideramos a produción total dende un punto de vista, polo tanto, máis dinámico que o anterior, deberíamos regular o esforzo, é dicir, deberíamos decir, bueno, pois podemos pescar ou cazar un determinado número de horas con un determinado número de barcos, por exemplo, y esto nos daría un esforzo como este, ¿no? Es decir, que a tasa de explotación agora, de extracción, sería unha línea inclinada porque tendería a ser menor cando a densidade dos organismos é menor. Pero se nos dedicáramos o esforzo alto como este, que esta MA quere decir moi alto, pois evidentemente teríamos que a poboación se extinguiría porque estaríamos extraendo sempre máis individuos dos producidos. Se fixéramos un esforzo alto como este, pois teríamos un punto aquí, pero temos un problema porque non é a máxima explotación que se obtería precisamente aquí. De feito, decía que aquí temos un punto de equilibrio estable, porque vedes que a situación é que se nos movemos a dereita ou esquerda, o sistema volve hacia ese punto. Pero este outro punto é máis interesante porque resulta ser un punto onde a explotación sería máxima, sería unha sustentabilidade máxima. Como vemos da situación que aparece aquí, pois o punto é estable, porque temos por un lado que se produce esta cantidade e extraemos máis, volvemos para aí, e se producira se estiveramos por aquí producindo esta cantidade pero extraemos menos, estaríamos volvendo de novo a ese punto. Entón este é teóricamente un bo sistema de explotación, mellor que o anterior de cotas fixas. Pero se a forma da tasa de reclutamento non fora tan simple como se presentaba na figura anterior, por exemplo, tivera este tipo de situación na que a densidades moi baixas o reclutamento tamén baixa moito máis alá do esperado, e isto se denomina efecto Ali, é unha situación que ocorre en organismos cando pasan de un limiar, dun umbral de poboación por debaixo do cal se desorganiza, se desestructura a súa poboación e, polo tanto, teñen incapacidade de reproducción e incluso incapacidade para atoparse entre sí. E iso o que ocurriría sería que a súa tasa de reclutamento caería por debaixo do esperado. Así que incluso a máxima explotación sustentable como a de antes tería este punto de equilibrio estable exactamente igual que antes, pero tamén tería este outro punto de equilibrio inestable, no cual deberíamos, ou que pasaría é que o sistema se tendería a mover tamén cara a este punto se por calquera circunstancia a densidade da poboación caera debido a efectos externos á propia explotación. É dicir que as poboacións explotadas son moi inestables e hai un cambio pequeno precisamente no sistema pode determinar respostas de tipo desproporcionado, inesperadas, que levan a moverse de un punto de atracción a outro punto de atracción dentro do sistema. Consecuencia, pois que as poboacións sometidas a unha regulación de esforzo tamén diminúen habitualmente, como este exemplo para as reservas do arenque do Mar do Norte como consecuencia da pesca. É dicir, non se conseguiu un sistema que regulase ben a explotación. Outros modelos máis perfectos, ou polo menos máis complexos, son aqueles como se denominan modelos dinámicos, porque os modelos ata de agora eran demasiado simples, ignoraban, por exemplo, a estrutura da población, que é algo moi importante, porque a tasa de recrutamento en realidade é un proceso complexo que engloba supervivencia de adultos, fecundidade, supervivencia de juvenís, crecemento, e todos eles influen no número de individuos que se van ir engadindo á poboación. E por outro lado, porque a maioría das poboacións que están en explotación o que interesa é a biomasa obtida e, polo tanto, non importa tanto a que clase de organismos estamos a dirixirnos. Normalmente nos estamos dirixindo só a un tipo de organismos na explotación real e iso é evidentemente un problema tamén a hora de modelizar o efecto desa explotación na poboación.
Así que un modelo dinámico, por exemplo, para un organismo acuático, peces, partiría de intentar determinar cales son as reservas de biomasa que poden ser explotadas, que van incrementarse pola tasa de crecemento dos individuos xa presentes dentro desa poboación. Evidentemente isto ten un efecto dinámico porque canto máis crecen, isto tamén afecta a velocidade de crecemento do resto e está afectado por condicións ambientais. Por outro lado, tamén incrementan as reservas pola tasa de recrutamento, que aquí son os números, os novos individuos engadidos a esa poboación, por nacemento e demais, supervivencia dos ovos, crecemento dos alevíns, crecemento dos xuvenis. Aquí temos de novo un sistema que está sendo afectado por as variables ambientais e tamén polos procesos que hai aquí intermedios. Ben, isto sería o que aumenta as nosas reservas, non? Pero que é o que disminúe as nosas reservas? Por un lado, temos a tasa de mortalidade natural dos propios peixes. É dicir, eses que se van morrer de maneira natural ou van ser depredados por outros organismos non poderán ser extraídos. E isto tamén depende de variables ambientais de todo tipo. Sempre poño a temperatura, pero evidentemente hai moitas máis. E por outro lado temos que tamén hai unha mortalidade debido á pesca esta mortalidade debido á pesca parte é o rendemento pesqueiro, que é o que se extrae, e outra parte non, son os descartes. Aquí podemos xestionar. Podemos fixar que de todo isto, pois, bueno, a mortalidade de pesca vai afectar tamén a tasa de reclutamento. De todo isto, o único que temos na nosa capacidade de xestión está aquí, nestes aspectos. Non podemos afectar a tasa de crecemento nen a tasa de recrutamento de maneira directa, si de maneira indirecta por este sistema de mortalidade debido á pesca que afecta a tasa de crecemento dos que quedan. E evidentemente isto é un modelo moito máis complexo que os anteriores, require coñecer todos e cada unha destas tasas, require coñecer os efectos ambientais sobre esas tasas e require coñecer o que está dentro dos rectángulos aquí que indicarían as cantidades que aparecen en cada unha destas situacións. Non? Facendo este tipo de modelos, pois se ten analizado, por exemplo, que ocurriría co bacallao do Mar do Norte a partir de aplicación de un sistema dinámico de explotación, como o que acabamos de comentar, variando, por un lado, a intensidade de pesca, aquí estaría do 26%, o 33%, e o 45%, e por outro lado, outro dos parámetros que se modificaban no modelo para ver o seu efecto era o tamaño da rede, entre 160 mm, 145 e 130. E podemos ver que as conclusións dese modelo, pois que foi publicado no 1974, foron que se mantiña unha tasa de pesca baixa de un 26%, non importaba o tamaño das redes, sempre a poboación tendería a ir crecendo no futuro. Non? Pola contra, se se emprega unha explotación dun 45% dos organismos, tampouco importa demasiado o tamaño da pesca, da rede, acabaríamos extinguindo a poboación. Quero facer notar estes picos, baixadas e subidas que o modelo predice e que dá a impresión de que dá igual durante unha serie de anos a poboación vai seguir producindo máis ou menos o mesmo e iso pode confundir as nosas percepcións que é o que ocorre habitualmente. Non? O interesante do modelo é que con unha intensidade de pesca intermedia decía que se empregaban redes de malla ancha que dan a posibilidade de escape para moitos peixes máis pequenos, que aínda non son os máis interesantes comercialmente, pois eses permitirían manter unha poboación estable e incluso ascendendo, mentras que con valores de rede máis pequena a poboación non tendía a aumentar, senón tendía a estabilizarse ou a diminuir. Lamentablemente, a xestión da pesca ten, ademais das cuestións meramente poboacionais que estamos aquí comentando, ten efectos relacionados con cuestións de tipo social e de tipo decisións de tipo político, de tal xeito que neste caso do bacallao do Mar do Norte pois se mantivo unha pesca moi intensa con mallas incluso de tamaño pequeno e o resultado foi evidentemente o que o modelo predicía, é dicir, a desaparición do stock de bacallao en moitas zonas e a diminución en xeral da especie.
É dicir, como corolario de todo isto, o que estamos vendo é que a explotación de poboacións naturais mediante distintos mecanismos ou distintos métodos calculados, como acabamos de explicar, baixo premisas diferentes, sempre está dando lugar ao mesmo resultado, sobreexplotación. Se pasamos á explotación forestal, non imos falar demasiado, máis que unhas pinceladas, pero para darmos unha idea, as cousas non pintan moito mellor, aínda que a situación ten variado ao longo do tempo en distintos países. Non? Esta é unha tabela do 1995 que estimaba as cantidades de bosque tropical que aínda permanecían nos 10 países que naquel momento tiñan maior selva tropical. Non? En este caso, pois, como podemos ver dos datos, o primeiro é Brasil, con un 66% da súa superficie cuberta de bosque naquel momento e cunha taxa de pérdida anual de 36.000 km cuadrados, o que representa un 0,65 da masa forestal do país. Non? En xeral, podemos ver que destes 10 países as perdas están en torno a un 1% en media, estamos a falar dun 0,78% anualmente, e isto implica que se perdemos un 1% cada ano, en moi poucos anos, nos quedamos sen bosque. Evidentemente, isto é o malo de un proceso de explotación non sustentable. De feito, estes mapas mostran a situación dos bosques en Costa Rica, a deforestación progresiva dende 1940 ata 1983. Só en 43 anos podemos ver a enorme perda de masa forestal do país que mellor ten conservado os seus bosques en Centroamérica. É dicir, se este é o país que mellor conserva os bosques en Centroamérica, podemos imaginar como é a situación no resto dos países. As razóns para iso son múltiples, pero unha das máis relevantes para esa desaparición dos bosques a nivel tropical é a necesidade de empregar grandes superficies para a agricultura e gandeiría. Non tanto para a explotación forestal, non é tanto unha cuestión de cortar a madeira porque se precisa esa madeira, senón de cortar eses bosques e queimalos porque se precisa o espazo onde eses bosques están crecendo. Esta é unha imaxe moi impresionante que mostra unha visión de satélite do estado de Rondônia, en Brasil, pola noite a acumulación, unha imaxe composta dos incendios, cada unha destas manchiñas é un incendio, ao longo de 6 semanas durante o período da estación seca de 1987. Se poderon contar máis de 6.000 incendios nunha sola noite. A imaxe ten uns 1.400 kilómetros de ancho, é dicir que se pensades que isto é aproximadamente a Península Ibérica, uns 1.200 kilómetros. E nos dá unha idea do que está ocurrindo a nivel tropical. Pero isto non só ten ocurrido a nivel tropical. Se nos vamos a un condado inglés, dende o ano 400 ata o ano 1960, as manchas oscuras eran o que era bosque entón e o que é bosque actualmente. Podemos ver que a deforestación é algo que a raza humana ten feito continuamente. Outro exemplo moi chamativo, como se estima que era a superficie forestal de Estados Unidos de Norteamérica cara a 1620, apenas un pouco despois da colonización por parte dos europeos, e como se sabe que era en 1920. A desaparición radical e absoluta da enorme cantidade de bosques do país. E que pasa aquí en Galicia? Pois se vamos as estadísticas oficiais do Anuario Estatístico de España, dos datos de 2015, bueno, compilados e publicados en 2015, pero corresponden ao ano 2012. Estas son as cortas de madeira, metros cúbicos con corteza, e podemos ver, por exemplo, que Galicia é a maior produtora forestal de España, con vemos aquí 7,5 millóns de metros cúbicos
de madeira en total, dos quais 3.300.000 son de coníferas e 4.182.000 de frondosas, a maioría delas eucalipto, non? Temos o 53% da produción de madeira a nivel estatal e un 43% e un 64% é como se reparte as cantidades de coníferas e frondosas. É dicir, que a situación é bastante importante dende un punto de vista económico, pero tampouco non se poden esquecer os problemas de xestión dos recursos que esta enorme explotación está a producir. Ben, deixamos entón a primeira parte do tema e pasamos á segunda parte que comentaba ao principio, que ten que ver co control daquelas poboacións de especies que entran en conflicto con nosos intereses e que, por tanto, nos denominamos a esas especies pragas. Unha praga é capaz de realizar danos nun cultivo, como este campo de millo que podemos ver aquí, é un detalle dunha desas plantas danadas polos insectos neste caso. Eses danos nos cultivos pois entran en conflicto, como digo, coa nosa interés económico. Aquí vemos exemplo dunha das couzas do millo, do taladro do millo no interior da planta durante o inverno, a pupa esperando que chegue a primavera para sair e unha larva, unha iruga destas comendo o millo, neste caso unha mazorca de millo doce, non? Non só son as especies pragas que nos dan problemas, problemas ademais moi importantes, tamén temos especies que son exóticas invasoras, como por exemplo aquí poño unha imaxe da uña de gato na illa de Sálvora, non? Evidentemente temos que as especies invasoras son un grave problema que tamén necesitamos controlar. E que ambas, especies praga e especies invasoras exóticas, pois son ou se caracterizan por un crecemento que denominamos explosivo. Estes son datos dun traballo que fixemos nós hai uns anos, precisamente co insecto que mostramos hai un momento, do taladro do millo, e aquí temos a porcentaxe de plantas que son atacadas ou que estaban atacadas en distintas datas en 3 localidades da provincia de Pontevedra, non? Cada vez estimábamos esa porcentaxe empregando o estudio analizando 50 plantas, non? E podemos ver como o ataque pois se dispara en cuestión de un par de semanas, non? Aquí, por exemplo, en Barrantes, de non ter prácticamente nada de ataque a ter o 100% apenas pasan un par de semanas no mes de xullo. En Pontevedra pasaba o mesmo, ainda que xa partíamos dun ataque que se iniciaba un pouco antes, pero estábamos nun 20% e pasamos directamente ao 100%. Na localidade de Cuñas, que está en Ponte Caldelas, pois como era un pouco máis fría, pois aquí a porcentaxe de plantas danadas nunca superou o 40% aproximadamente, non? Pero o que quería resaltar é que o crecemento explosivo, este crecemento rápido exponencial cara a un máximo, neste caso, bueno, o máximo ben determinado porque non se pode acadar máis do 100% de plantas atacadas, pero é o que caracteriza a unha especie praga, crecer de maneira moi rápida en moi pouco tempo. E como nos enfrentamos a este tipo de problemas? Pois unha das formas que tradicionalmente se teñen empleado é a loita química, non? Por exemplo, aquí vos poño un anuncio de un insecticida nas zonas de Ecuador, de alta montaña, o insecticida campeón, que chama a atención a forma de empregar as palabras para vender este produto, ou este outro que fotografiei en Cuba, que se chama Lo Maté, directamente, máis explícito non pode ser, contra todo tipo de insectos, non? Bueno, a loita química é unha das formas de atacar este problema, pero vamos ver as cuestións ecolóxicas que están detrás, e tamén as cuestións de tipo económico, non? En xestión de pragas, dende un punto de vista ecolóxico e tamén económico, se emprega este concepto, o nivel de dano económico. Que entendemos por nivel de dano económico? Ímolo explicar con un gráfico que relaciona o prezo do produto coa densidade da praga, non? Que tería máis ou menos este tipo de cambio paulatino, non? É dicir, a medida que a densidade da praga aumenta, o valor do prezo do produto cae. E cae dunha maneira, digamos, rápida, sobre todo a densidades moi altas, incluso moi rápida no caso de produtos que estean destinados a
a consumo humano e que normalmente se teñen unha porcentaxe de ataque de un determinado nivel, xa o valor é cero, xa non se pode vender ese produto, non? Ben, pero na maioría dos produtos o prezo dese produto agrícola pois vai ir caendo dunha maneira un pouco máis paulatina. Así que podemos esquecer esta línea verde e volvemos ao noso caso anterior, non? Entón, eso sería como cambia o prezo do produto en función da praga. Sabemos que canto máis praga, menos vale o noso produto. Por outro lado, canto nos costa económicamente ir a por un control desa praga? Pois aquí temos os costes da loita. Podemos ver que, por un lado, o coste da loita vai baixando a medida que a densidade da praga aumenta. É dicir, o que aquí se calcula é canto nos costaría a nos conseguir que a praga aumentase. Evidentemente non nos costa nada, cada vez menos. De feito, non hai que facer nada e a praga vai aumentar. Por iso o coste tende a cero a medida que a densidade da praga aumenta. Pero o coste tende a infinito a medida que tentamos de diminuir a súa densidade, que aquí sí que hai que intervir, non? Entón, por iso esta línea se vai facendo asintótica e tendería cara a un coste infinito. É dicir, non se pode asumir que con un prezo razoable imos acabar cunha praga normalmente. Entón, o nivel de dano económico será aquela densidade da praga que precisamente faga máxima a diferencia entre estas dúas curvas e estaría situado aproximadamente por aquí. Entón, como entendemos agora, o nivel de dano económico é unha densidade. É unha densidade da praga a partir da cal xa non compensa loitar para reducir o tamaño da poboación porque o coste da loita supera os beneficios obtidos e por eso o máximo beneficio se obtén neste valor. Entón, para evitar superar este nivel de dano económico, o que se fai é calcular un limiar para accións de control, é dicir, reducir a praga hasta o seu nivel de dano económico, pero non ir máis aló, porque ir máis aló costa máis dos beneficios que aporta. Para ese limiar, polo tanto, de accións de control, a densidade da praga que a súa definición é a densidade da praga que aconsella xa tomar acción. Por exemplo, para este pulgón da alfalfa, que é depredado polas bisaniñas, que vemos aquí, polos coccinélidos, pois en primavera, cando a poboación hai de áfidos de 40 individuos por cada talo de planta, pois é cando empezaríamos a ter que actuar. No verán e no outono, cando a poboación está en 20 áfidos por planta, tamén habería que actuar, pero non se debería actuar mediante, por exemplo, insecticidas, se hai suficientes coccinélidos para esperar un control biolóxico apropiado. Neste caso, pois se calcula que é un adulto por cada 5 áfidos ou unha larva por cada 40 áfidos nas plantas erguidas e unha larva por cada 50 áfidos nos restrollos que quedan da planta por ali. E finalmente no inverno, como a praga crece máis lenta, se poden tolerar densidades de ata 50 ou 70 áfidos por talo. Isto é unha receta, como podedes ver, unha receita que se daría para que o agricultor poidera controlar directamente o seu campo e ver se convén ou non convén actuar frente a esa praga. Cando se actúa, normalmente se actúa mediante, como dicía antes, un control químico. E imos falar, polo tanto, dos diferentes tipos de substancias que se teñen empregado de maneira histórica no control dos insectos praga. Non vou falar de herbicidas, só imos falar aquí de insecticidas, pero a situación que vou describir é aplicable tamén para os herbicidas. En primeiro lugar, se empezaron a empregar compostos de tipo inorgánico, que eran sales metálicas de cobre, xofre, arsénico, chumbo, que son moi tóxicos e que teñen unha toxicidade, por lo tanto, non específica. Estos foron os primeiros produtos empregados. Xa por os anos 40 e 50 empezaron a desenvolverse insecticidas que foron derivados das plantas, como por exemplo as piretrinas. Os poño á dereita a estrutura química de unha piretrina, por exemplo. E sobre todo, houve un cambio drástico nos anos 50 do século pasado cando se inventaron os hidrocarburos clorinados, non? Que son velenos de contacto que afectan a transmisión do impulso nervioso. O máis famoso, o DDT, que é este, vedes, ten dous
grupos benceno e ademais 3 cloros situados aquí e 2 cloros máis nesta situación da molécula. Despois se inventaron os organofosfatos, por exemplo, o malatión, que son derivados do ácido fosfórico e que actúan tamén sobre o sistema nervioso. Son máis tóxicos que os anteriores, pero menos persistentes no ambiente. Os carbamatos, derivados do ácido carbámico, modos de acción similares aos anteriores e se teñen empregado precisamente porque en aqueles casos onde se desenvolveran resistencias a algúns tipos de compostos anteriores e sobre todo porque se esperaba que eran menos tóxicos para os mamíferos. E xa máis recentemente temos os insecticidas de segunda xeración ou de terza xeración, dependendo de como organicemos o noso estudo, pero que son os reguladores do crecemento e os semioquímicos. Estes son, por exemplo, os reguladores do crecemento son compostos que imitan algunhas das substancias que empregan os insectos na súa fisioloxía. E, polo tanto, non deberían afectar aos mamíferos, nin ás aves, nin a outros organismos, pero sí afectarán a todos os insectos, incluso aqueles que son depredadores da propia praga. Entre os máis coñecidos están os inhibidores da síntese de quitina. Sabedes que a quitina é unha substancia que está presente no exoesqueleto dos insectos e que é fundamental a hora da muda, pasar de un tamaño ao seguinte, e se inhibe a síntese precisamente da quitina, co cual estes organismos serían incapaces de mudar. Un deles é o diflubenzurón, do cual temos aquí a estrutura química. E outros son análogos da hormona juvenil, que é a hormona que controla precisamente o proceso de crecemento dos insectos. Por exemplo, o metopreno, que temos tamén aquí a hormona juvenil e o metopreno. Son compostos parecidos, é dicir, a hormona juvenil é esta e esta é o metopreno que se parece á hormona juvenil e ten un modo de acción biolóxico parecido, que o seu efecto é impedir tamén a muda cara á etapa final adulta do insecto, co cual non acadando a etapa adulta o insecto morrería como larva sen reproducirse. E finalmente temos os semioquímicos, que son compostos que se empregan para cambiar o comportamento dos organismos praga, por exemplo, as feromonas que se empregan nas trampas para capturar a procesionaria ou outras especies, e que se poden ou non combinar con sistemas de exterminio no interior das trampas. Entón, estes insecticidas de segunda e terceira xeración pois son máis específicos e, polo tanto, se espera que teñan menos problemas que os anteriores. Pero, claro, se usamos os plaguicidas dunha maneira indiscriminada, sen un uso racional, pois vamos producir moitos problemas. E aquí están os 6 máis importantes que imos comentar dunha maneira moi breve. A toxicidade xeralizada, a biomagnificación, a redución do rendemento dos cultivos, o resurdimento da propia praga e a aparición de pragas secundarias e, finalmente, un dos problemas peores, que é a evolución da resistencia por parte dos organismos praga, que é un exemplo da selección natural actuando a toda velocidade. Entón, a toxicidade xeralizada ocorre porque moitos dos compostos que acabamos de comentar, e aquí hai unha lista de algúns deles, pois son tóxicos non só para os organismos plagas, senón tamén para organismos que non son o obxectivo do control. Por exemplo, aquí está un piretroide, a toxicidade está aquí indicada con un 1 como mínima e 5 como máxima, e a persistencia igual, un 1 como mínimo e 5 como máxima, e podemos ver que os piretroides pois son relativamente tóxicos, pero baixa toxicidade para un modelo de mamífero, que é o rato de laboratorio, moi tóxicos para os peixes, relativamente baixos de toxicidade para as aves. Aquí o que se emprega normalmente son os poliños como ave de laboratorio, e para as abellas como insecto
positivo ou beneficioso, temos que é altamente tóxico. A persistencia no ambiente de 2. E podemos ver aquí que, por exemplo, os DDTs, que é un órgano clorado, o lindano, que tamén é un órgano clorado, pois teñen valores relativamente altos e, sobre todo, un organofosfato como o etilparatión, valores de 5,2, 5,5, increíble o efecto deste veleno sobre todo tipo de organismos. Os mellores, polo tanto, deberían ser aqueles que teñen menor toxicidade para calquera tipo de organismo, como por exemplo o Bacillus thuringiensis, que non é un insecticida químico, senón que é unha bacteria que ataca os insectos, que se atopou por primeira vez na cidade alemana de Turingia, por aí ven ese nombre, Bacillus thuringiensis, que ten moi pouco efecto tóxico sobre calquera tipo de organismo, excepto a especie que foi elixida e para a cual se tenta de establecer unha selección de unha cepa bacteriana que sexa específica e, polo tanto, a súa persistencia no ambiente tamén é moi baixa. Lamentablemente, o uso de todos estes produtos nos anos 50 e 60, pero igualmente agora, estivo descontrolado, dando lugar a problemas ambientais moi graves. De feito, nos anos 60 se publicou este libro de Rachel Carson, Silent Spring, o sea, Primavera Silenciosa, un libro que podedes atopar facilmente e que é de lectura bastante recomendable para entender precisamente o que pasou durante eses anos e por que o título do libro, non? Esta é unha cuestión que vos deixo aí para investigar. Por que o título do libro é Primavera Silenciosa? Ben, o segundo problema que comentábamos antes é a biomagnificación. Que quere decir isto? Ben, é un proceso mediante o cual a concentración dos produtos tóxicos, dos produtos empregados como praguicidas, a súa concentración vai aumentando a medida que nos movemos nas cadeas tróficas. E iso é así porque os organismos que se alimentan incorporan a sustancia ao seu organismo. Se non son aniquilados por ela, o que normalmente fan é acumulala en partes do seu corpo que lles permite sobrevivir minimizando os efectos negativos dese tóxico, ¿no? Pero a medida que ese animal vai sendo comendo por outro e ese mesmo por outro e así sucesivamente, as cantidades van aumentando do tóxico, do insecticida e ao final acaban matando os organismos que están colocados arriba na cadea trófica, ¿no? Por exemplo, aquí están un exemplo de DDT na auga a esta baixísima cantidade que son 0,1234503 partes por millón. Eso foi o que se botou na auga coa intención de controlar mosquitos, que ademais eran mosquitos non picadores. No zooplancton xa se multiplicara por 20 ou 30.000 ou por 40.000, non sei xa o número a concentración do DDT, nos peixes pequenos xa estaba en 0,5 partes por millón, nos peixes grandes en 2 partes por millón e nas aves pescadoras ou depredadoras destes peixes en 25 partes por millón. O incremento total, 10 millóns de veces de incremento de concentración. Aquí tedes outro exemplo parecido. Destes hai moitísimos exemplos na literatura e todos mostraron que a biomagnificación é un problema gravísimo que non podemos esquecer, non podemos ignorar e, polo tanto, o uso dos praguicidas, a súa introducción nas cadeas tróficas é algo que pode provocar moitísimos problemas. O seguinte problema importante do uso indiscriminado dos praguicidas é o resurdimento da praga, que se mostra aquí con un exemplo extraído deste magnífico libro de Paul Debach, Biological Control by Natural Enemies, aínda que xa é antigo, pero un libro moi interesante que mostra, por exemplo, este estudio que fixera precisamente o autor nos anos 60, comparando que pasaba en plantacións de cítricos de California cando se empregaba o DDT e cando non se empregaba nada, que é o que aquí se chama o grupo control, non? As árbores nas quais non se facía control químico. Ben, a densidade das cochinillas, como podemos ver, inicialmente era parecida, aínda que había xa unha tendencia a aumentar nas partes onde estaba sendo controlado co DDT,
pero sobre todo a partir do ano 68 a cousa disparou hasta un extremo de ter 1000 veces máis organismos praga nas plantas tratadas con DDT comparado coas plantas da mesma área que non estaban sendo tratadas con DDT. De feito, o nivel de dano económico estaba por aí, non se superaba en ningún caso nas plantas non tratadas e se superou amplamente nas plantas tratadas con DDT. Isto é un resurdimento da praga. E a cuestión é por que isto ocorre? E tamén é outra desas preguntas que vos deixo para tentar de responder. Por que a aplicación destes insecticidas ao longo tempo acaba producindo un incremento da propia praga que se pretende controlar? Aquí hai outro exemplo que é o seguinte factor, que sería a aparición de pragas secundarias. A aparición de pragas secundarias é consecuencia da eliminación de certos organismos que estaban controlando a esas pragas. Por exemplo, nas plantacións de algodón en América Central, nos anos 50 había dúas pragas e se empregaron a utilizar os primeiros insecticidas, os organofosfatos, que daban moito éxito. Os resultados foron inicialmente bons, 5 aplicacións anuais se deron. Pero, que pasou? 5 anos despois apareceron xa 3 novas pragas que antes non estaban. Entón, houbo que incrementar o número de tratamentos anuais. Xa se duplicou de 5 tratamentos anuais a 10. Que se conseguiu con isto? Reducir dúas desas 3 pragas novas, pero apareceron outras 5 que antes non existían. De tal xeito que finalmente nos anos 60, en só 10 anos, se pasara de 2 pragas iniciais a 8 e xa había que realizar 28 aplicacións anuais de insecticidas. E isto é un problema tan grave que realmente o que está pasando é que o diñeiro vai de uns a outros e que precisamente non vai dos ricos cara aos pobres, senón precisamente dos máis pobres, que son os agricultores cara aos máis ricos, que son os produtores precisamente destas sustancias teóricamente para controlar as pragas. Finalmente temos o problema da evolución da resistencia. Aquí vos presento un gráfico que representa o número de especies de insectos resistentes a distintos insecticidas en función do ano. E como podemos ver, o crecemento é exponencial. É dicir, cara aos anos 80 xa había máis de 500 especies de insectos resistentes a máis de un tipo de insecticida. Evolución da resistencia, outro dos problemas asociados a este sistema que acabamos de mencionar de control de pragas mediante o uso indiscriminado de produtos químicos. Esta é outra cuestión que deixo adiante. Por que evoluciona a resistencia? Entón, é unha das tarefas que temos que facer. Para rematar este tema vou falar un pouco de control biolóxico. O control biolóxico é algo moi antigo. De feito, xa hai casos coñecidos na cultura chinesa de o uso de formigas, de formigueiros para controlar as pragas en campos de frutais. O sea que non é unha cousa que sea inventada de agora, non? Pero tense formalizado a partir do século XX realmente dunha maneira como unha disciplina científica. A introdución dun inimigo natural da praga dende outra área xeográfica que normalmente é a mesma área de orixe da praga é o que se denomina o control biolóxico clásico. Se espera que ese insecto introducido sexa útil para controlar a praga que había aí, non? Ás veces o insecto introducido non persiste, entón se inocula de maneira repetida, é un mecanismo de control diferente, inoculación, ou se pode aumentar a densidade de algún inimigo natural que xa estaba presente, pero que non tiña suficiente efectividade. Finalmente, tamén se ten probado ás veces a liberación de grandes cantidades de inimigos naturais da praga para matar os exemplares da praga que están nese momento, pero sin esperar que o inimigo natural se manteña no ambiente. E isto é especialmente útil en principio en ambientes máis controlados, tipo un invernadeiro. Os insectos que se usan para controlar as pragas son parasitoides. Os parasitoides son un grupo de organismos que falamos deles cando describimos os diferentes tipos de depredadores. E aquí vos poño unha imaxe dunha iruga, dun verme dunha bolboreta, con aquí temos os distintos tipos de
pupas que teñen feito os himenópteros parasitoides que vivían dentro da eiruga. É dicir, saíron todos eles do interior do corpo da eiruga, a eiruga vai morrer porque foi perforada. Aquí temos outro exemplo de larvas de un himenóptero que están aínda dentro parcialmente da eiruga que están parasitando. Entón, os parasitoides, como comentamos no seu momento, son organismos que viven no interior ou na superficie do corpo do seu hospedador, só teñen unha presa ao longo da súa vida, a manteñen viva durante un período relativamente longo e cara ao final do desenvolvemento acaban matándoa sempre. Saen dela producindo novos individuos que van a atacar de novo a especie hospedadora. Un exemplo do control biolóxico co cual temos traballado moito é o que se dá aquí en Galicia nas plantacións de eucalipto entre os gonípterus, que é este animal que vemos aquí, que foi introducido accidentalmente con toda a seguridade pola importación de madeira a partir de lugares de América Latina, aínda que o animal en cuestión non é americano, senón que é de orixe australiana. E para controlalo se introduciu este parasitoide específico que é o Anaphes nitens, de tal xeito que temos un sistema tritrófico, non? 3 niveis tróficos. As plantas que son atacadas polo herbívoro, que ten un efecto negativo sobre a planta, os depredadores que atacan o herbívoro, que ten un efecto polo tanto negativo sobre o herbívoro e en consecuencia de maneira indirecta o Anaphes ten un efecto positivo sobre a planta. Esta é un dos organismos que queríamos coñecer saindo ao campo nunha desas prácticas que lamentablemente non se puideron facer. Pero aquí vos poño e vos deixo algunhas imaxes de como é o ciclo biolóxico do Gonipterus. Aquí vemos unha femia poñendo ovos nun foliolo de eucalipto. Aquí vemos as masas de ovos colocadas no foliolo que foi ademais parcialmente comido, e aquí vemos os buratos de perforación da folla pola parte contraria. As masas de ovos están do outro lado da folla, aquí perforaron as larvas, saíron e están comendo xa, facendo os seus canais, que podemos ver aquí en maior detalle na folla, e podemos ver incluso aquí 4 larvas xa crecendo cos seus efectos típicos e danos sobre a folla do eucalipto. Ben, pois para controlar este animal nos anos 90 se introduciu un parasitoide específico, o Anaphes nitens, que aquí o vemos, o seu efecto é parasitar os ovos do Gonipterus. Aquí vemos un ovo de Gonipterus e vamos a animar o vídeo para que poidades ver o comportamento do animal. Aquí está unha femia con esta especie de agulla hipodérmica que permite introducirla no interior da masa de ovos do Gonipterus, e o que está facendo é precisamente meter un ovo. Aí o vemos, pasa un ovo ao interior do Gonipterus, do ovo do Gonipterus, e este animal, polo tanto, parasita, evita o crecemento da poboación de Gonipterus a base de parasitar os seus ovos. Bueno, isto é unha repetición. O que pasa aquí é que temos unha asimetría. En primeiro lugar, o depredador necesita presa, pero a presa non necesita o depredador para crecer. Así que se temos un depredador moi eficiente, pode incluso extinguir a súa presa localmente, e só esperamos que este sistema se estabilice se hai unha dinámica de tipo metapoboacional, é dicir, que hai colonizacións e extincións nos distintos montes e, por así decirlo, o Gonipterus está xogando a un escondite con respecto ao seu depredador que é o parasitoide que acabamos de ver, non? Nós temos traballado moito tempo, moitas publicacións, aquí vos poño algunhas delas que temos feito precisamente sobre este sistema de control biolóxico ao longo dos distintos anos. Levamos traballando con isto máis de 15 anos e o noso coñecemento deste sistema é o suficientemente profundo como para que teñamos agora xa unhas conclusións do que está pasando, non? Vos vou presentar precisamente uns exemplos do que atopamos. Estes foron os primeiros datos que obtivemos no ano 1996, apenas introducido o Gonipterus en Galicia. Fora detectado no ano 1991, se non me equivoco, ou 1992, e a partir dese momento pois non había ningún coñecemento de como era o ciclo do animal en Galicia, así que empezamos con un estudio no 1996. E empezamos na primavera porque, segundo a literatura deste insecto en outros lugares, se decía que se reproducía en primavera. Sin embargo, cando empezamos, o primeiro a mostrarse foi o 17 de marzo do 96, atopamos xa, que son as barras amarelas, unha densidade relativamente alta de cápsulas de ovos,
en media, estos son 15 pequenas árbores na localidade de Lourizán, como podemos ver na primavera pois, se produciu unha grande cantidade de ovos, saíron algunhas larvas, aquí as vemos, son as barras que están en azul, aínda que non se aprecia moito o color, e arriba está colocado a porcentaxe deses ovos que estaban parasitados polo anafes, non? Que está no eixo da dereita. Podemos ver que a porcentaxe de parasitismo estivo en torno ao 80 ou incluso 90%, e na cara final do ciclo primaveral do Gonipterus a porcentaxe de parasitismo estaba no 100%. Despois, durante o verán, non houbo gonipteros, tampouco anafes, obviamente, e xusto a final do ano, en novembro, apareceron unha serie de individuos de as primeiras cápsulas de ovos de novo que non estaban en absoluto parasitadas. Ben, isto foi no 96. No ano seguinte, no mesmo sitio exactamente, atopamos isto. Como podemos comparar, xa directamente a situación é completamente diferente. Agora houbo 1, 2, 3 claros períodos de posta de ovos por parte do Gonipterus e no primeiro período a porcentaxe de parasitismo foi moi baixa, estivo en torno a un 8% no momento en que o Gonipterus produciu a maior parte dos seus ovos e dai que saíran enormes cantidades de larvas que están aquí nas barras azuis e a partir dese momento sí que xa o Gonipterus foi controlado perfectamente polo anafes con porcentaxes de control entre un 50 e un 90 ou un 100% de ovos parasitados e na segunda xeneración do Gonipterus non houbo prácticamente larvas e na terceira tampouco. Entón, o sistema foi que o anafes foi capaz de controlar o Gonipterus e incluso aquí no primeiro ano seguramente conseguiu extinguir localmente o Gonipterus. Para entender isto mellor, decidimos facer un estudio a máis localidades e atopamos ou decidimos facelo en 6 localidades no Val do Lérez, como vedes aquí. 3 delas estaban na costa e outras 3 cara ao interior, porque a hipótese era que nas zonas máis frías o control do Gonipterus iba a ser máis difícil, non? Estas son as localidades que fixemos este estudio, 3 da costa, 3 do interior. E aquí están os resultados. Non vamos a entrar en moitos detalles, só vamos ver así as pautas xerais destas gráficas. Se queredes ver os resultados en detalle, están publicados nos artigos que vos acabo de comentar e que ademais vos podo facer chegar sen ningún problema. E aquí están os resultados. As barras amarelas agora representan o número de ovos que había nas árbores. Non puxen o número de larvas porque senón non se veían os efectos, pero co número de ovos temos unha idea do que está pasando e as líneas en azul representan agora a porcentaxe de parasitismo que está na parte da dereita. Podemos ver a primeira é Lourizán, estos son para o ano 1998 e 1999, temos en paralelo 2 anos para as mesmas 6 localidades. En todos os casos, especialmente se ve moi ben no ano 1999, podemos ver esta tendencia a que o parasitismo aumenta a medida que avanza o ano. Isto se pode ver en xeral, é dicir que empezamos o ano, en pleno inverno con normalmente tasas de parasitismo relativamente baixas. Pero en algúnas localidades, e isto vendo as barras amarelas é moi claro, en algunhas localidades os Gonipterus producen grandes cantidades de ovos xa no inicio do ano, noutras, sen embargo, non producen nada. Aquí no primeiro ano houbo varios sitios, 1, 2, 3 sitios con produción de ovos relativamente elevada e outros 3 onde non houbo. É dicir, non hai sincronía na produción no ciclo biolóxico do Gonipterus. Hai un segundo máximo que este sí que é general, aínda que é moi raro ou moi baixo aquí nesta localidade, e hai un terceiro máximo que se pode observar que sí é común a todos e cada un dos 6 lugares. E a segunda metade do ano é moi variable, con lugares onde o Gonipterus desaparece completamente, como en Lourizán, ou por exemplo aquí na Tomba, ou por exemplo aquí en Bora. Sin embargo, en zonas un pouco máis frías, pois se ve que hai unha certa actividade do Gonipterus. Curiosamente, o ano seguinte non aparece a produción de ovos ao inicio do ano, en ningún lugar. O segundo máximo que atopamos aquí sí aparece en varios dos sitios, sobre todo nos sitios que están situados en lugares máis fríos, e o terceiro pois incluso desaparece completamente en 3 dos sitios e é relativamente importante en 2 deles. É dicir, que temos aquí? Por que o control biolóxico non é perfecto?
Pois estas son as conclusións do noso estudio e esta a última diapositiva. O Anaphes nitens é moi eficiente, tan eficiente que funciona de feito como un insecticida. Pode extinguir localmente a súa presa, é capaz de rematar totalmente coa poboación do Gonipterus no lugar onde acada esas densidades de ataque do 100%, e Gonipterus, sin embargo, reaparece ao pouco tempo, precisamente porque unha vez que o Anaphes acaba co Gonipterus, acaba co seu propio recurso e, polo tanto, tamén se extingue. Pero o Gonipterus non se extingue en todos os montes, queda sempre individuos por aí e poden recolonizar o lugar ao cabo dunhas semanas ou dun ano. Así que o comportamento do Anaphes nitens indica que as súas poboacións se autorregulan precisamente para evitar un proceso que se denomina superparasitismo, que foi o que descubrimos coas análisis desta investigación. Os Anaphes son capaces de saber se os ovos de Gonipterus están parasitados e cando detectan que as masas de ovos dos Gonipterus están moi parasitadas, tenden a dispersarse e deste xeito autorregulan a súa poboación evitando superparasitar, é dicir, poñer máis de un ovo no interior dos ovos do Gonipterus que ten como efecto negativo para o Anaphes a morte de todas as súas larvas por ser incapaces de conseguir un desenvolvemento completo cando son varias as larvas que se tentan de alimentar do ovo do Gonipterus. Ben, rematamos entón este tema vendo este parte aplicada claramente forestal de como é un exemplo de control biolóxico e quédanos un par de temas máis que iremos subindo á plataforma nos próximos días.